Na nosa terra, mercar non é só un xesto. É unha decisión que di quen somos. É apostar por alguén no que confías. Por unha persoa que coida cada detalle como se fose propio, con agarimo e dedicación. Cada comercio local conta unha historia que nace aquí. Un relato de esforzo e mellora. Un negocio con raíces no presente e ollada no futuro. Son costureiras, libreiros, pescantinas, un equipo enteiro que lle dá vida ás nosas vilas e cidades día tras día. Porque xogar en equipo tamén é coidar o que somos, confiar en quen coñecemos, elixir o de aquí, dar valor ao que nos fai únicos. Apostar polo comercio local é apostar por nós, por todo o que nos une. Cada compra é un pequeno gran xesto que constrúe comunidade. É moito máis que un intercambio. É unha maneira de dicir con feitos: aquí estou, confío en ti, aposto polo que fas cada xornada. É apoiar a quen nunca marchou. A quen comeza a xornada con ilusión, pensando nos seus, escoitando as súas necesidades e celebrando os seus logros. A quen forma parte do noso barrio. A un dos nosos. Cando mercas aquí, xogas pola túa vila, polos teus veciños, pola xente que che importa. Xogas, en definitiva, pola túa terra. Eu sempre merco no comercio local. Eu merco no comercio local. Eu merco no comercio local. Eu merco no comercio local. Xoga en equipo, aposta polo comercio local.